baixo o sonido dos paxaros metálicos que sobrevoan esta cidade en estado de sitio, que o que sempre fixo o Estado español coa nación galega e coa súa capital histórica, veo máis mentes unha estampa de Castelao, un paisano no chan e unha especie de aburte en riba del negro, como fume o carbón. E o pé da estampa recuperada en clave radical por parte de Castelao e en clave de esquerda algo que escribira un home que hoxe está secuestrado polo Partido Popular na súa memoria, porque sei que era conservador de dereitas, porque era regionalista, pero que en rigor pronunciou na Universidade de Santiago no outono de 1892 ao remate do seu discurso sobre a crise económica do voso tempo, que compre ler para entender as analogías que existen coa crise sistémica de hoxe, como ten demostrado en outros términos xente como Wallerstein e como Arrighi. Ese home lanzou un programa de goberno e un deseño de institucións políticas da nación galega que, entre outras cousas, incluso atribuía ao poder galego a cuñar moeda metálica propia, que institutos armados propios, que o dereito civil e mercantil sería só o galego, que o dereito penal sería como última instancia nun Tribunal Superior de Justicia de Galicia. Ese home chamaba Alfredo Brañas, e a estampa que recupera, a frase que recupera Castelao ao pé desa estampa suxeriu-ma, evidentemente, os paxaros de ferro, que parece que estamos no Vietnam outra vez, só porque estamos pouco aí, que ninguén lle interesa, ninguén va a hacer mal, só que se vaya dunha puñetera vez e colla o barco, ou colla unha canoa, unha escalada, ou un avión, que é el que non funciona nunca. E a ver si se pregunta outra vez en un camión, que tamén me causa algún misil, entonces se lo dejamos de decir. E ese pé de estampa, e vou decirlo de vez, porque isto non estaba previsto e estou consumindo o meu tempo, que non vos quero fartar e estar en saída de fer moito tempo. Decía: érguete Lacazán, o paxao da morte está enriba de ti, como en Irlanda, érguete e anda. Pois iso que está a facer neste momento Urba Sur de Lugo en Folga, erguerse e andar.